día. Son Icía, do Concepción Arenal, vou a presentar os motivos polo que o meu equipo está a favor nesta cuestión. Galicia está frente a unha situación preocupante. O turismo, que debería de ser unha fonte de enriquecemento sostible, está a se converter nun problema que pone en risco o noso patrimonio, o noso medio ambiente e a nosa calidad de vida. A que prezo queremos coller a miles de visitantes? Estamos dispostos a poñer en risco a nosa terra por uns beneficios que non sempre quedan nas nosas mans? Gustaríanos que os imaginades esta situación. Estades facendo vostedes o que acabades de ver o que sucede aos veciños de Santiago de Compostela constantemente, tanto en horas moi tempranas da mañá como pola noite, dificultando a súa tranquilidade e o seu descanso. O camiño a Santiago seguramente estamos todos de acordo en que é un símbolo de Galicia. Pero segundo datos da oficina do Peregrino, en 2022 completaron a ruta máis de 438.000 persoas, unha cifra que rompeu récords históricos. Esta presión turística non só desgasta físicamente os nosos espazos en territorios como a Catedral de Santiago, senón que trivializa con unha tradición milenaria que ten tanta importancia cultural e espiritual como é a ruta do Camiño de Santiago, e a converte noutro produto máis de consumo. Por outro lado, Galicia presume estar orgullosa de ser unha terra verde, pero este marxe está en perigo. Un exemplo sería as Illas Cíes, que en tempadas altas chegaron a recibir 400.000 visitantes, o doble da capacidade recomendada segundo a Xunta. Esta afluencia excesiva pode provocar erosións nos solos, contaminación e daños nos nosos ecosistemas mariños. O medio natural galego podería chegar ao seu límite. Tamén cabe destacar que moita xente defende o turismo dicindo que xera moitos ingresos. E si, é verdade, xera moitos ingresos, pero a que custo? A crecente demanda de pisos turísticos a través de plataformas como Airbnb está xerando un problema cos alugueres de cidades como Vigo e Santiago. Segundo un informe do Observatorio da Vivenda de Galicia, din que nos últimos 5 anos han subido os alugueres un 25% en zonas turísticas claves, o que fai que se expulsa as familias locais, converte os barrios tradicionais en outro espacio impasual ao servizo dos visitantes. A riqueza xerada polo turismo normalmente quedase nas grandes empresas e os pequenos negocios teñen que sobrevivir. O que se presenta como moitas veces como un motor económico sempre esquece as pequenas comunidades que viven ali. Pero Galicia non é o único territorio con este problema. Cidades como Venecia e Barcelona xa chegaron a unha situación límite na que tiveron que verse na obriga de poner taxas turísticas e limitar os accesos. Non podemos permitir que Galicia chegue ao límite. Islandia sería outro bo exemplo, porque tiveron que limitar o acceso aos espacios naturais sensibles. Galicia debería aprender destas experiencias, pero mentres tanto estamos camiñando sen un plan fixo. A masificación turística non é só un problema puntual. Galicia merece un turismo regulado, sostible e respetuoso. A Lei de Patrimonio Cultural de Galicia din que debemos proteger os nosos bens culturais, pero a masificación está a dificultar o cumprimento deste objetivo. Cada visita sen regulación é un paso máis hacia o deterioro, porque cando o turismo desborda-nos, o que antes era un tesouro convértese nunha carga. Moitas grazas. O turismo é
realmente un problema significativo en Galiza? Moitas veces non temos en conta que centramos máis nos puntos negativos que nos puntos positivos do turismo en xeral. Chamo Martina Domingo e venho represento o IES Castelleiras. Vou presentar agora os meus argumentos para a favor de que o turismo masificado non é un problema en Galiza. Principalmente, Galiza non depende do turismo. Hai un 12% de beneficios e o 15% para que sexa un problema relevante debería formar parte dun 15% da nosa economía, un 20% para que seamos dependentes do turismo, pero temos un 12% de beneficios na economía en Galiza, que non se compara con ningún de outros sectores da nosa economía, por exemplo, as comunicacións ou a investigación científica. Ademais, ainda que o porcentaxe este subindo, aunque seguramente xa vai a parar, debido a que foi subindo nestes tempos pola recuperación do COVID, os guías, máis persoas que traballan no sector turístico, fan todo o posible porque o turismo sexa máis sostible. Por exemplo, están empezando a promover zonas menos turísticas, Ferrol cada vez ten máis turismo, por exemplo, antes non era tan visitado, agora cada vez é máis visitado, promover menos Santiago de Compostela para que xa menos aglomeración de xente. Ese sería o primeiro punto. Tamén sensibilizan o patrimonio, é dicir, axudan a que a xente que ven de outros sitios vexa que o patrimonio é importante, que o pasado é importante e que como está representado hoxe en día, como se ve o noso pasado, as nosas carreteras ou ruas, perdón, as nosas catedrais, igrexas, etc., pois é algo importante que debería conservarse e debería coñecerse. O consumo local beneficia moito tamén a nosa poboación, que é moi importante a palabra beneficiar, non fai que dependemos, pero en moitos povos pequenos, por onde pasa o Camiño de Santiago, hai pequenas tendas locais que levan as familias, señoras, señores dos povos, que axudan moito as familias localmente, non a gran escala como sería unha empresa Burger King ou calquera tenda grande que podedes imaginarvos. Isto beneficia moito a nosa terra. Por exemplo, tamén está se facendo moito, vese moi ben nunha lei que reformaron agora fai pouco en Santiago de Compostela, agora na Praza de Santiago, fronte á catedral, non se pode utilizar máis altavoces. Os guías turísticos non teñen permitido superar un nivel específico de decibéis cos seus altavoces, usan un aparato chamado Whisperer que se pon na orella dos turistas e o guía vai susurrando, como di o seu nome, a explicación para que eles aprendan o que queren saber. Tamén quere falar dos beneficios culturais. É moi importante ter en conta que o turismo sempre axuda moito ao que a nosa terra, que a xente abra a súa mente e vexa a nosa cultura, que veña a ver que estamos aquí e que disfruten coa nosa cultura, as nosas tradicións, bailes, etc. As termas de Ourense, por exemplo, tamén é algo que moitas veces é exemplo de masificación ou así, pero tamén é algo bonito que temos, que é antigo e que podemos chegar dentro e que sentimos orgullosos. Iso é todo. Moitas grazas. 2 minutos para preparar as votacións.
Bo día, chámome Lalo e vengo a refutar os argumentos do equipo contrario. Para empezar, no debate sobre a masificación turística en Galicia, debemos preguntarnos a cantidade de visitantes pode realmente ignorarse cando vemos os efectos palpables no medio ambiente, na calidade de vida e na sustentabilidade das nosas cidades e vilas. Para empezar, gustaríame rebatir o argumento do equipo contrario que fala de que non dependemos da masificación turística. Isto se veu que sí que é unha dependencia, sobre todo na pandemia, xa que vimos que devastou o sector e deixou milleiros de persoas sen ingresos de maneira repentina. Apostar por un modelo económico basado na masificación é, en realidade, un risco para a estabilidade das nosas comunidades. Despois, tamén gustaríame recalcar que estades confundindo turismo con masificación turística. Son conceptos moi distintos. Nos non defendemos que sexa malo o turismo. Defendemos que é mala a masificación turística. E tamén vos falachedes de que había que buscar un turismo sostible. Por lo tanto, estades demostrando de alguma maneira que sí é un problema, senón non habría que buscar solucións. Vale. Tamén o comercio local é a verdadeira solución ao comercio, o turismo non axuda ao comercio local, sino que o que hai que facer realmente é comprar nas tendas de día a día a xente que vive nos lugares. Non dependemos do turismo para xerar comercio local, de feito o empeoramos. Tamén vou falar de algúns exemplos nos que a masificación turística foi moi mala. Por exemplo, en Grecia ou en Benidorm, que o seu encanto cultural foi destruído debido á construción indiscriminada de edificios para turistas que arruinaron a súa fermosa paisaxe. Con isto, me parece que quedaron bastante ben refutados os argumentos do tipo contrario, pero ainda así, gustaría facer unha conclusión que, a masificación turística non é unha oportunidade, senón un problema que exixe medidas urxentes. Non se trata de pechar as portas ao turismo, senón de replantexar o modelo priorizando a sostenibilidade, o benestar das comunidades locais e a preservación do noso patrimonio, por unha Galicia auténtica e sostible para todos. Vou a facer unha metáfora para rematar con un pestillo. Temos aquí un pestillo. E o turismo, ou a masificación turística, é como este pestillo. Pode abrirse lixeiramente para mellorar a economía e fomentar a cultura. Sin embargo, se o abrimos demais, se vai todo para o pico. Gracias. O turismo en Galicia supón entre un 12 e un 14% na economía galega, o que quere dicir que, se ben, sí que é importante, non é realmente relevante. Para que isto sexa relevante é necesario un 15%, e para que sexa dependencia é necesario para que sexa relevante, é necesario un 15%, para que sexa dependencia un 20%. Eu chamome Daniela Laje Pedre, veño en contra da proposta do turismo masificado e malo, e veño a defender a miña postura. Para comenzar, estamos falando dun turismo en Galicia, que comparado con outros lugares de España é moito menos importante. Por exemplo, a zona alta, turísticamente falando, aquí en Galicia consta de 2 meses, mentres que no Mediterráneo, por exemplo, son 6 meses, cosa que é unha diferenza bastante alta entre unha cousa e outra. Por unha parte, o turismo proporciona unha gran cantidad de traballadores, tanto directos como indirectos. Con directos, quero dicir, por exemplo, xente que traballa na hostalería. Pero, por outra parte, os traballadores indirectos son tamén os agricultores, os ganaderos, que proporcionan os produtos necesarios, e incluso os constructores das infraestructuras que fan o necesario para que este turismo poda seguir indo. Ademais disto, estás investindo en infraestructuras para revitalizar as zonas turísticas, como por exemplo os pequenos pobos do Camiño de Santiago. Falábamos antes de desigualdades entre unhas zonas e outras.
Sen embargo, o Camiño de Santiago proporciona moitos lugares con interese turístico, incluindo povos pequeniños que nun principio poderían non resultar interesantes, por así decirlo. Sin embargo, con iso tamén estaríamos alimentando a axuda ás empresas locais, aos comercios locais máis pequeniños, estaríamos axudando a nosa economía. Ademais disto, estamos rompendo estereotipos, por así decirlo, porque Galicia estáse modernizando, estánse investindo moitísimo dinero en infraestructuras, unos 25 millóns de euros aproximadamente, ¿sí? Crees que a maioría do turismo se fai en zonas máis masificadas que povos pequenos e que a maioría en cidades como Santiago? A maioría do turismo sí que é certo que vai para zonas con maior interés ou as máis coñecidas, pero tamén dentro do Camiño de Santiago podemos velo en zonas máis pequeniñas, como poden ser os pequenos povos, incluído Ferrol, por exemplo. Aquí incluso hai máis turistas que pasan polo Camiño de Santiago. Con isto quero dicir que, bueno, volvendo ao tema da modernización en Galicia, que estamos rompendo estereotipos porque estamos reconstruindo novas estructuras, estamos, por exemplo, a Catedral de Santiago, remodelase cada certo tempo, no ano santo tivo moitísimos máis turistas, e isto foi dunha forma sostible, porque como xa mencionaron no meu equipo, prohibiron esos altavoces, de forma que a xente pode estar moito máis tranquila, poden estar moito mellor, pode haber moitísima máis paz. Non é necesaria unha manifestación turística, poden disfrutar, por exemplo, da Catedral de Santiago sen necesidade de estar todos os altavoces ou todos molestándoos. E isto en parte é grazas a todo este proceso. Ademais, tamén mellora a economía galega porque está aumentando o gasto medio por turista, entre máis ou menos un 14,3% máis. Os turistas están dispostos a gastar máis en produtos locais, por exemplo. Se ven que o pobo de Galicia e Bo están dispostos a invertir máis nese produto, porque saben que é algo propio de aquí de Galicia, é algo que non se vai perder e, por lo tanto, están dispostos a facelo. Ademais, tamén xerase moito máis empleo porque, por exemplo, os xóvenes que están buscando traballo porque acaban de empezar a universidade e necesitan pagar o seu alquiler, son persoas que necesitan un traballo nas zonas altas, por exemplo, no verán. O turismo realmente axuda porque poden contratarlos na hostalaría e ganarse al menos un soldo non moi alto, pero axuda a vivir. Hasta aquí está a miña reputación. Moitas gracias por explicarme. Equipo B, pasastemos un poquinho de tempo, entonces un aviso. Comenzamos. Bo día, chámame Raúl e vou refutar os argumentos do equipo contrario. Para empezar, quería decir que non podemos negar a masificación dicindo que é menos noutras cidades. O sea, que isto é negar o problema, ainda que sea menos que outras cidades, debemos plantearnos o problema. Segundo, quería decir que nos fixamos o que existe na introducción de que nos fixemos máis nos puntos negativos non é correcto, sino que planteamos todos os puntos. Ao contrario de que creemos que a vosa postura, ao negar o problema, negades todo. Segundo, falades tamén de que o turismo crea emprego. Queríamos dicir que o emprego turístico é estacional, de feito é inestable. Na maioría de casos, condicións laborais difíciles, moitos traballos na hostalaría tienen baixos salarios, horarios esgotadores. Sen estabilidade para os traballadores, se es que nos temos que fixar nos traballadores. Isto non supón un beneficio sostible para a economía galega a longo prazo. Tamén quería falar de que dixeches que favorece ao patrimonio. O exceso de visitantes pode contribuir á degradación de monumentos e espacios naturais. O Camiño de Santiago, por exemplo, sofre unha enorme presión ambiental debido á súa popularidade.
Tamén temos exemplo das luces de Vigo, ou cidade de Vigo, onde se abusa de electricidade con fins económicos. Tamén temos que falar de que isto perxudica a especulación inmobiliaria. O turismo é moi importante se queremos falar dun problema coas persoas a hora de encontrar vivenda. Le pareza moito aos estudantes, por exemplo. Por último, quería falar de que tamén o turismo é algo que non mencionaches, afecta a vida diaria, e iso non é positivo. Vou falar dun exemplo dunha cidade europea chamada Venecia. No entroido de 2025 houve unha masificación turística moi grande e moi considerable. As calles, as rúas, convertéronse nun laberinto humano e era imposible andar. Isto dificulta moito a xente que quere vivir vida normal, causando tamén un repudio dos locais contra estes turistas. Isto non é nada bo, xa que collerle odio ás persoas que visitan a nosa terra é problemático para ambas partes. Por iso, se non hai esta masificación, a relación entre turistas e residentes probablemente mellore. Porén, teñen pensado en Venecia aplicar un sistema de peaxe de entrada á cidade que busca controlar a aglomeración das cidades en eventos como o Entroido. Nos podemos levar isto a Ferrol, que falasteis de que era un pobo, pero, por exemplo, temos a Semana Santa, no que será un caso de unha masificación turística que molesta a xente. Eu conozco a moita xente que fala da Semana Santa e non están moi contentos con que as rúas estén aglomeradas. Isto debe de solucionarse. Cada vez isto escala máis e máis e cada vez a xente está máis saturada. Por eso en Vigo creouse unha organización de sociedade civil onde han creado unha plataforma fronte á masificación turística. En resumo, aínda que o turismo pode dar vantaxes, a súa masificación provoca efectos negativos na economía, no patrimonio, na calidade de vida da poboación local e na identidade cultural galega. Deberíase buscar un modelo sostible. Moitas gracias. Bo día a todos, eu son Vera Caneiro, do IDES Astelleiras e vou facer a última refutación. En primeiro lugar, quería faceros unha pregunta, e se vos non vades de viaxe, se non tedes interese en visitar outros lugares, porque realmente somos moi valentes ao criticar as persoas que veñen para aquí, pero non miramos o que facemos cando vamos a outros lugares. En primeiro lugar, respecto ao patrimonio, sí que é certo que hai un risco de perder parte da nosa cultura e todo, pero tamén axuda, xa que podemos observar unha apertura cultural cosmopolita, é dicir, a outros lugares, unha apertura cultural a outras cidades, e tamén nos abrimos a novos modos de vida e eliminamos prejuizos. Bueno, é unha axuda a eliminar prejuizos. Isto é positivo tanto para nós como para as persoas que veñen. Sí? Que nós na nosa postura non estamos en contra dos turistas. De feito, falei de que a masificación é a causa de que moitas veces se sienta ese odio e que se hai menos masificación, isto pode disminuir. Claro, nós tampouco estamos a favor da masificación, non podemos estar a favor da masificación. A pregunta do debate era se nós pensamos que a masificación turística é realmente un problema en Galiza. Non podemos posicionarnos a favor da masificación porque eso é un extremo e os extremos obviamente sempre son malos. Por outra parte, falando dos empregos que vosotros decíais que eran precarios, vosotros pensades que é mellor que unhas persoas que necesitan un empleo para poder sobrevivir non o teñan antes de que sean con condicións precarias, porque isto tampouco non sempre pasa no turismo. E se non traballan en empleos relacionados co turismo, van traballar en outros empregos, noutros sectores que señan igual de precarios, porque normalmente as persoas que traballan aquí son persoas en formación ou que non teñen suficiente formación para traballar nun traballo con mellores condicións.
Perdóname 10 segundos. Vale. Nós estamos a favor de que, aún non hai unha masificación turística real, sí que é certo que en certas temporadas pode xerarse problemas por culpa do turismo, pero que, por exemplo, somos unha parte de Galicia unha parte de España que polo noso tempo atmosférico solemos ter as temporadas de turismo moito máis baixas que en outras partes de España, como por exemplo no Mediterráneo. As nosas soen durar máis ou menos 2 meses, mentres que as do outro, por exemplo, a parte do Mediterráneo, dura 6 meses. Estamos dicindo que actualmente estamos tomando medidas, como por exemplo, que vos mencionaches, as illas CIES, agora hai que ir á Xunta a pedir unha autorización para poder acceder, xa que está regulado o aforo que pode entrar. Estos son regulacións que nós pensamos que poden axudar moito a obter un turismo sostible, xa que o turismo sostible non debería de ser a ninguna dependencia á economía e tampouco será ningún malestar na poboación dos lugares. Entón penso que non é culpa dos turistas, senón máis ben é culpa de nadie, pero debería de tomarse regulacións que non podemos tomar nós, nin os turistas deberían de deixar de vir, sino que deberían de ser regulacións que deben de tomarse, por exemplo, o Estado. Alguna pregunta? Isto é todo. Tedes 2 minutos para preparar as conclusións. De verdade, imos deixar que os estereotipos que rodean a Galicia sigan consumindo a nosa cultura cando podemos abrir as portas a un turismo para todo o mundo que sexa de forma moito máis sostible. En Galicia, actualmente, o turismo posible demostra na nosa economía, como bien mencionábamos na compañera Martínez, e podemos ver o que. Ademais disto, outra cosa que me gustaría aclarar sobre o de viaxar ou non viaxar ou outros sitios sobre se estamos sufrindo a masificación turística, eu non digo que non. A cousa é que todo o mundo viaxa en temporadas altas, non ten sentido criticar unha cousa que todo o mundo está facendo, incluso nós mesmos, cosa que hai que admitir. Tamén é necesario hablar de que o turismo, en certo modo, propaga a nosa cultura. Temos un montón de arte en Galicia. A Catedral de Santiago, por exemplo, arte románica, arte gótica, é unha catedral espectacular, é unha parte da nosa cultura que eu, mínimamente, estou orgullosísima diso, síntome moi ben de ser galega e de poder ter iso como parte da nosa cultura, poder enseñarnos aos demais para que tamén o podan ver. Eu creo que é un turismo que pouco a pouco estamos logrando que sexa moito máis sostible para que todo o mundo poida chegar a él, todo o mundo sexa capaz de poder vir aquí sen necesidade de cometer ningún delito, ni facer ninguna cousa mala, porque ao fin e ao cabo é algo que estamos logrando. Tamén, por parte das orquestas, por exemplo, todo o mundo coñece, por exemplo, a Panorama. Panorama é unha orquesta galega, pero se agora mesmo vai a Madrid, vai a un concerto en Madrid, a xente vai ir a verlos, porque os coñece, porque veñen aquí a Galicia a verlos. Cando van a Madrid é algo interesante, é algo que lles interesa. Ao fin e ao cabo, isto é cultura galega, isto é parte da nosa cultura, é algo moi bonito que temos noso. Temos que aproveitalo ao máximo. Galicia é unha grande comunidade autónoma, unha diversidade impresionante. Temos costa, como a Praia das Catedrais. Temos arte, como xa mencionei, a Catedral de Santiago, por exemplo. Temos cidades como Vigo, como A Coruña, onde pode estar máis centros comerciais ou cousas así. Tamén temos bandas locais que lograron cousas impresionantes, por exemplo, Tanxugueiras, que case foron a Eurovisión, gañaron un público maravilloso, non só en España, senón tamén fora de España. Temos grandes escritores que revolucionaron por completo a literatura, porque Galicia é a nosa terra, é o noso lar. Como non sentirnos orgullosos disto? E por que non abrir as portas para que os demais tamén podan verlo e tamén podan sentilo, podan sentirse incluídos e podan ver a nosa cultura? Así, romper todos os estereotipos que teñen de nós, os galegos, que, ao fin e ao cabo, a maioría son mentira. O turismo subirá e baixará, isto sempre. Pero recordade, nunca choveu que non escampar. Moitas gracias.
Bo día, chamome Aina e vou rematar este debate. Cando falamos da masificación turística en Galicia, non debemos esquecer que, tras as cifras de visitantes, ingresos e empregos, tamén hai un impacto real na calidade de vida, no medio ambiente e na propia esencia do que fai única a nosa terra. Falades de que nós estamos a criticar o turismo, pero iso non é verdade. O que nós criticamos é a masificación turística que fai que, como ben dixeron os meus compañeiros, en Compostela, polo Camiño de Santiago, aparezan máis de 400.000 persoas en 2022. Isto é un problema, xa que os nativos galegos estamos saturados, máis do 40% dos residentes en Santiago consideran que o turismo está a impactar negativamente na súa calidade de vida, con problemas como o ruido que estes turistas están provocando, a perda de espazos públicos e o encarecemento da vivenda. Queremos unha Galicia onde os propios galegos se vexan forzados a abandonar os seus fogares, porque estes galegos, debido a todos estes problemas do turismo, están forzados tanto os alugueiros que, como tamén mencionaron os meus compañeiros, 25% dos prezos dos alugueiros están máis altos debido a cousas como Airbnb ou as casas de vacacións para estes turistas. Tamén mencionades que non están permitidos os altavoces, pero debido ao camiño estes, as obras seguen abrotando, como ensinamos no vídeo do principio. Mencionar que é menos importante o turismo en Galicia porque non hai tanto como en outras cidades de España, como poden ser Barcelona ou Madrid, é negar o problema da masificación turística. Mentres que é un problema claro. Todos vemos como sempre hai moitísima xente polo camino ou as illas Cíes. Para rematar, eu quero dicir que o noso equipo segue con toda a convicción de que non se trata de visitar o turismo, senón de asegurar que sexa sostible e equilibrado, poñer medidas. Eu e máis o meu equipo pensamos que a masificación turística non é unha oportunidade sen máis. É un reto que debemos abordar con decisión para evitar que destrua aquilo que nos fai únicos. Galicia é máis que un destino turístico, é o noso fogar, a nosa cultura e a nosa identidade, que merecen ser preservadas por unha Galicia auténtica, sostible e para todos. Moitas gracias.